Aquí vin, aquí cheguei, aquí me mandaron vir a bailar la cana verde si me queres recibir. No Concello de Moaña atopamos estas mulleres que traballaron datadeiras dende os anos 30 ata agora. Recordamos a Esperanza de Torres, Carmen de Beluso, Jesusa de Veiga, Carmen Ríos, Isabel de Peixiños, Emilia de Boliña, Isabela Canaria, Isabela Cosa, Achón, Maruja Chicha, Iberia Vilariño, Maruja de Claudina, María Vilariño, Cándida Marquesa, Clotilde e María Costa, Isolina, Carmen e Concha de Isolina, Marisa de Lemos, Filisa, Maruxa e Concha de Ponciano, Cándida e Concha Xuaneira, Clotilde, Silvana, Emérita, Carmen e María de Folón, Julia de Criselda, Amelia e Mercedes do Carolo, Virtuosa de Rifosos, Maruja de Moncho, Balbina, María e Carmen as de Almas, Chelo, Maruja e Asunción as de Alonso, Carmen de Pescadillas, Aurita, María a Sarandón, Belisaria e moitas máis. Estas mulleres eran requeridas polos armadores da zona para que lles arranchasen os aparellos de pesca. Nombramos a Emilio de Enrique, o Quisque, Deixá, José o Miñeiro, o Lestón, Calderetas, José Alonso, Benito de Rogelio, Cándido de Rogelio, Benito de Lemos, Manuel o Muiñeiro, Antonio de Baristo, o Jesuíta, o Cacharrete, Antonio Romero, Pepe de Fanico, Leta, Pescadillas, o Coso de Emilio, Antonio o Velelo, José o Chicho, Ponciano, o Colludo, Ezequiel do Con, Pepe da Centoleira, Abelardo de Corrás, o Insurrecto, Chuco de Pérez, o Saldeiro, os conselleiros Primitivo, Carniza, Antonio de Fosa, Manuel de Peixiños, José de Ciprián, Benito Riquicho, Eduardo o Rechío, Antonio de Bora, Chivilín, Refosos, Corbacho, Genarito, Barraña, Usé, Rompemesas, Jesús Userio, os seus fillos Jesús e Manuel do Arlanza e moitos máis. Distintos aparellos eran amañados polas atadeiras. O racú, aparello de rede para a pesca da sardiña. A arte, aparello de rede que se tiraba dende a praia e se arrastaba dende a terra por uns cabos. Pescábase todo tipo de peixe miúdo. Boliche, aparello de rede para pescar luras, chinchos, buraces e máis. Rapeta, a arte parecida ao boliche. Pescábase con este aparello palomitos, choquitos e luras. Rastro, con este arte pescábanse os camaróns. Verdiles ou vou de varas, con esta rede pescábase nécoras, serrán, polvos e chocos. Ardora, este tipo de aparello era larguísimo e moi pesado, tanto que para leválo ao barco empregábase en algúns casos un carro, cunha parella de bois, e noutros eran os propios mariñeiros quen o levaban. Pescábase con este aparello sardiña, xurelo, chinchos e soubas. Empregaban agullas de madeira, bus e fresno, tesouras, navalla, fío de cáñamo e algodón. Co paso do tempo, a agulla pasou a ser de plástico e o fío de nylon. Destacar que as tesouras tiñanse só para ese traballo, cuidado quen as collera para outra tarefa. A súa postura de traballo era sentadas no chan, coas pernas esteradas e pendían a rede na punta do pé. Para que quedase tensa, o resto da rede metíase debaixo do cu. Tamén se traballaba de pé, se a rede era máis pesada, máis laza, como eran os calóns
e máis os trasmallos. Traballaban de sol a sol e acudían á chamada dos armadores a calquer hora, así chovera ou fixera sol. Tamén ían a traballar en días festivos, domingos e cando fixera falta. Os lugares de traballo eran nos muelles, nas chabolas dos armadores, nas praias ou nos barcos. O traballo das atadeiras pódese comparar coas costureiras ou sastres, xa que tiñan que unir á perfección malla a malla. Había dúas maneiras de unir as mallas, según se plantexaba o traballo. En vertical chamábase cañete, e se era horizontal, xunta. O último paso era o de orillar armando o aparello ás cordas. Estes aparellos tiñan que ser encascados cada mes. Introducíanse en agua fervendo con cascalla de pino e tanino. Este proceso facíase para a conservación das redes. Era unha tarefa moi dura.